O presidente da Deputación de Ourense, Luís Menor, inaugurou esta mañá no Centro Cultural Marcos Valcárcel a Xornada Municipal sobre Comunidades Cidadás de Enerxía e Mobilidade Eléctrica. Unha iniciativa dirixida aos concellos da provincia co obxectivo de dar a coñecer ferramentas, experiencias e solucións prácticas para avanzar cara a un modelo enerxético máis sostible e eficiente. Eu estou convencido de que a transición enerxética pode convertirse nunha das grandes oportunidades para reforzar a autonomía dos nosos municipios. Para xerar aforros tan importantes, para atraer investimentos decisivos e para crear novas posibilidades de desenvolvemento. O futuro, remato, non chega por casualidade, en ningún ámbito. O futuro constrúese con accións, con colaboración e con visión. Eu estou seguro de que esta xornada será, sin dúbida, un paso máis neste camiño. O presidente provincial incidiu en que Ourense conta con importantes fortalezas para afrontar este reto, destacando a capacidade de xeración enerxética, os recursos naturais, o talento e a implicación das administracións locais. Estamos tan centrados